O BNG organiza desde xa toda unha serie de actos conmemorativos polo conxunto do país, en diferentes localidades de toda Galicia xa se están a desenvolver festas locais e comarcais do Día da Patria Galega, diferente tipo de actos simbólicos, pero como sabedes, o acto central terá lugar o vindeiro 25 de xullo a partir das 12 horas ca manifestación nacional que o Bloque Nacionalista Galego convoca en Santiago de Compostela. É unha actividade que se desenvolve ao longo de todo este mes, unha intensa campaña que trata de levar polas comarcas, polo país, polo conxunto do territorio, polas localidades, en numerosos encontros, festas patrióticas, festas nacionalistas, concertos, actos, xantares, o seu argumentario a respecto da necesidade de que Galiza sexa tratada como unha nación, de que Galiza sexa ese referente de país que quere ter a posibilidade de expresarse, de ter toda a soberanía e toda a liberdade para poder decidir sobre si mesma, é unha idea de ledicia, de alegría, de orgullo deste país absolutamente dinámico, deste país vivo, deste país aplicado de recursos e de potencialidades a todos os colectivos sociais, a todos os colectivos políticos, a toda a xente que está a traballar justamente, que acredita nesas posibilidades deste noso país, a que acudan coas súas faixas, a que acudan coas súas reivindicacións, a que acudan tamén coa súa festa, a que acudan para celebrarnos justamente que Galiza é unha nación viva, actuante, referente no mundo, que ten unha potencialidade enorme.